Tempo de se render non. Poden prender os nosos corpos e prenden os nosos corpos. Poden tapar as nosas bocas e impedir que as palabras voen e tapan as nosas bocas. Poden cubrir os nosos ollos co seu pano de negra noite para que desvexamos a beleza da nosa patria e cobren os nosos ollos. Poden deitar lixo nos nosos ouvidos con súas mentiras despiadosas e deitan lixo nos nosos ouvidos. Poden arrancarnos os nosos herdeiros, roubar os fillos das nosas entrañas, abafar a nosa fala nas inhóspitas salas en que nos forzan a ir parir as nosas fillas. Poden inclusive espetar as súas inobres facas nos nosos galaicos e amorosos corazóns e furarnos ata estiñar o noso sangue. Poden, mas nunca poderán entrar no sagrado da nosa memoria. Nunca vencerán o noso exército de árbores que erguido e celta vive no noso interior. Nunca queimarán o noso bosque de ánimas onde crecemos, onde nos nutrimos e desde onde xamais nos renderemos. Xamais nos renderemos. Xamais nos renderemos.